Coa mellora da situación sanitaria, o Concello de Meis recuperará a súa actividade cultural e festiva. Coa idea de xerar alegría e ilusión á veciñanza, a vila recuperará este ano a celebración do Entroido co seu tradicional desfile. O festexo terá lugar o día 26 e a novidade será o cambio do percorrido. Cambiamos, eso sí, o que é a forma de facer o desfile, non? Que é o fundamental. En lugar de facer como se facía antes, que era sair desde a Praza de España ata o pabellón de deportes, este ano vai a ser ao revés. O punto de partida vai a ser o pabellón de deportes e vai a finalizar o desfile na Praza de España, onde habrá animación e onde, bueno, pues habrá música ata a hora que, unha hora despois aproximadamente de finalizar o desfile. Na Praza de España cortarase o tráfico para que a veciñanza goce dunha celebración con música, animación e a entrega de premios aos mellores disfraces. Para participar é necesaria inscripción previa e formar parte do desfile. A valoración dos premiados se vai a facer como se fixo o último ano, no ano 2020, antes da pandemia, durante o desfile. É dicir, as persoas que non participen no desfile non podrán ser premiadas, podrán vir disfrazados, obviamente, pero non podrán ser premiados. Se vai a celebrar o sábado 26 de febreiro, e ás 5 vai a ser a concentración dos participantes nos arredores do pabillón municipal de deportes e sobre as 5:30 máis ou menos saldrá o desfile ata aquí, ata a Praza de España. As categorías dividiránse en adulto, grupos parellas individual e infantís, tamén en grupos parellas e individual. No caso do individual dividirase ademais en outras dúas categorías, de 0 a 3 anos e de 4 a 14 anos. Os premios van a ser desde 300 euros, que sería o grupo de adultos, ata 200, que sería o primeiro premio, 210 o segundo, 150 o terceiro, as parellas de adultos 130 o primeiro premio, 100 o segundo, 80 o terceiro, o individual de adulto 80 euros o primeiro, 60 o segundo, 50 o terceiro, o grupos infantís o primeiro premio vai ser 200 euros, o segundo 160 e o terceiro 120, as parellas de infantiles 90 e o primeiro premio, 80 o segundo, 60 o terceiro. Os individual infantil de 0 a 3 van a ter un obsequio, tanto o primeiro como o segundo como o terceiro premio. O Entroido celebrarase cumprindo con todas as medidas de seguridade. Para velar porque se cumpran as normas, o Concello contará coa colaboración de Protección Civil de Meis.